A Xunta destaca a importancia de mellorar a cualificación dos galegos e galegas para favorecer o seu acceso ao mercado laboral e dar resposta ás necesidades reais dos sectores productivos. Así o afirmou esta mañá o conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, durante unha visita en Portodosón ao Obradoiro de Emprego, Taume 5, onde 20 alumnos e alumnas reciben formación en carpintería moble e conservación e mellora de montes. O conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, mantivo esta mañá un encontro cos alumnos traballadores do Obradoiro de Emprego compartido entre Ribeira e Portodosón, Taume 5, un obradoiro de emprego dual no que se realizan traballos de carpintería e moble e actividades auxiliares en conservación e mellora de montes, e no que participan 20 persoas. Francisco Conde desprazouse ata Portodosón, onde ademais de falar co alumnado, tamén visitou algunhas das actuacións realizadas. O curso, cunha duración de 9 meses, comezou no mes de outubro. A finalidade do Obradoiro é unha formación específica para que a xente teña un certificado de nivel 1, neste caso, este preparada para incorporarse ás empresas que requieran ese tipo de formación. Ten unha duración de 9 meses, está, digamos, dividido en práctica, que é o 75%, e a parte teórica, que é a formación específica. Hai dúas especialidades, carpintería moble e outro relacionado co tema forestal. Son 10 alumnos por cada especialidade, en total son 20, é un equipo de mestres e unha persona que tutoriza todo o proceso. Durante este tempo, os alumnos traballadores realizaron traballos variados como mobiliario en madeira, pasarelas de madeira para praias, peches de madeira para contedores de liso, barandilla do Miradoiro da Fervenza na parroquia de Ribasieira e tamén actividades de mellora da masa arbórea e creación de outra en zonas desarboradas das parroquias de Noal, Baroña, Ribasieira e San Pedro de Muro. O alcalde de Portodosón destacou a importancia destes obradoiros para mellorar o emprego e tamén para dar servizos. Que estamos moi contentos e ademais que estades facendo unha formación moi boa. O que pretendemos con este certificado que se vos dará ao final do Obradoiro, pois é entrar no mercado laboral. Iso é o máis importante, non? Que as empresas empecen a chamar aos concellos preguntando onde está a xente que fixo o Obradoiro. É dicir, que non teñamos nós que ir a ofrecernos, senón que as empresas veñen a buscarnos. Iso é o máis importante. O mercado laboral, incluso vos, que nun Obradoiro se falara de montar unha cooperativa, iso tamén sería genial, pois é o que queremos, non? Portodosón, desde a Concellería de Promoción Económica, ademais que estamos facendo un traballo moi bo, xunto con o noso técnico de emprego, José Manuel Pazó, que é un crack, pois fomos capaces de baixar o paro cando entramos no ano 2011, no 2015, e agora neste momento creo que andábamos nun 13-14% e temos agora un 7% de paro. Vale. Non nos conformamos con iso, queríamos ir ao pleno empleo e isto de obradoiros é o que nos axuda a chegar ao pleno empleo por todos somos, non? O rexedor sonense destacou tamén a importancia de seguir mellorando no emprego. Nesta liña, dende o Executivo sonense levan tempo traballando para lograr a construción dun parque empresarial e parece que se están chegando a este objetivo. Ahora, en este momento, temos demanda, temos un parque empresarial aquí en Portodosón de uns 300.000 metros cuadrados, cunha reserva de máis ou menos entre 50 e 60.000. Temos emprendedores que queren vir a instalarse a este noso parque, entón, agora, como che comentaba antes, conselleiro, xa temos un convenio, ou vamos a firmar un convenio, co IGUS, co Instituto Galego de Vivenda Solo, para que nos faga o plan parcial. Unha vez que estea rematado o plan parcial, aí definirase, como vai ser estruturado o parque empresarial, e xa temos demanda, porque o que non queríamos facer, cando entramos no ano 2011, que entramos en plena crise económica, pois era facer un parque empresarial para que estuvera cheo de maleza. Non se pode tirar con o diñeiro público. E agora que hai demanda, agora é o momento de sacar adiante ese parque empresarial. Pechou o acto o conselleiro de Economía apuntando da importancia de realizar estes obradoiros de formación que facilitan a incorporación ao mundo laboral. Temos en Galicia nestes momentos unha situación na que 2 de cada 3 parados non teñen o título de bacharelato, co cual quere decir que hai unha necesidade moi importante de formación e canto maior sexa a formación, pois proporcionalmente serán máis as oportunidades que se teñan de empleabilidade. E dentro dese contexto de formación,
Os obradoiros xogan un papel moi importante, sobre todo pola utilidade que teñen. En primeiro lugar, porque os alumnos adquirides unha formación que ten recoñecemento en todo o territorio nacional a través dos certificados de profesionalidade, co cual se adquire a formación, pero é unha formación oficial e que ten valor en todo o territorio nacional. En segundo lugar, os concellos tamén teñen a oportunidade de desenvolver proxectos que poden incorporar nas súas actuacións de servizo público e que, polo tanto, se podan desenvolver actuacións que permitan mellorar as infraestructuras e que permitan mellorar tamén as instalacións que se teñen nos diferentes concellos, non? Nesta liña, a Xunta vende abrir unha nova convocatoria para obradoiros duais e de garantía juvenil con 1.500 prazas. Está no diario oficial aberta a convocatoria de axudas aos obradoiros duais. Ata o 10 de xuño se poden presentar as propostas para a próxima convocatoria. O que esperamos é que poder seguir con este programa e ofrecer esa combinación de contratos de formación con posibilidades para optar a contratos laborais nunha empresa e que, polo tanto, pois, os concellos poidan ter a oportunidade de facer unha oferta non só formativa, senón ao mesmo tempo de mellora das súas infraestructuras e, polo tanto, de mellora das ofertas que se trasladan nos diferentes concellos. Está aberta tanto a convocatoria de programas ordinarios duais como dos obradoiros de garantía juvenil e, polo tanto, unha posibilidade para que 1.500 persoas se poidan aproveitar desta nova convocatoria. Francisco Conde destacou a importancia da colaboración institucional e puso como exemplo os concellos de Ribeira e Porto do Son que colaboran xuntos, logrando maiores ventaxas.